Son natural da Guarda, da Parroquia dos Ejidos. Pertenzo a candidatura deste ano de Converxencia Galega para a Guarda. Son a encargada da apertura deste acto. En primeiro lugar, agradecer a asistencia, é moi importante para min e para os meus compañeros. O meu cometido hoxe é responder a dúas cuestións obrigadas nunha presentación que non somos e que pretendemos. Con que non somos podemos responder con que somos un grupo de guardeses unidos nun mismo conxunto político porque compartimos os mesmos valores e a mesma visión política. Representamos todos os sectores desta poboación porque temos incluídos administrativos, mariñeiros, xubilados, xóvenes emprendedores, estudantes. En definitiva, queremos que somos unha mostra pequena da poboación guardesa xenérica. Como característica diferenciadora das demais candidaturas, temos a media de idade, que penso que é a máis xove de todo o Baixo Miño, se non me equivoco, e, ainda que non contamos con moito bagaxe político, intentaremos compensalo con ilusión renovada e con ganas de traballar pola nosa vila. A segunda pregunta, con que pretendemos? Pretendemos principalmente que o pobo como tal teña representación no Concello, que pode involucrarse como cidadán e que poda participar realmente no goberno do seu pobo. Buscamos un trato cercano por parte dos representantes no Concello para ter unha boa relación poboación e asuntamento. Así mesmo, buscamos mellorar a situación dos veciños, dinamizar a vida da Guarda, non só como lugar de residencia, senón como centro de mercado, de comercio, como destino turístico e, sobre todo, como fonte de emprego, porque queremos crear os máximos posibles para que os guardeses teñamos que recorrer só a oferta exterior de traballo por voluntade propia, non por obrigación. Realmente creemos que somos un grupo co que os veciños se poden identificar. Temos a clara intención de ser a voz do pobo no Concello. Con estas intencións, esta declaración de valores, queremos ser a mellor opción electoral deste ano. Isto é todo por a miña parte. Agora vou dar paso á seguinte intervención, que corre a cargo de Celso Fariñas. Un aplauso, por favor. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Creo que é repetitivo o tema de saludarnos, pero ainda que a maioría creo que xa estuvemos saludándonos e falando fora. Creo que hai pouca xente que non me coñezca, non é que non necesite presentación, tampouco son impresentable. Pero o que quería dicir, eu comparto unha boa parte da exposición que fixo María. Creo que somos a mellor opción. Creo que a presentación desta plataforma electoral como é Converxencia Galega é a mellor opción electoral que neste momento se está presentando ao noso Concello, independientemente da falta de bagaxe que ela poñía como hándicap, pero eu penso que non. Penso que por outro lado é unha virtud, porque é un grupo de homes e mulleres, de xóvenes, de persoas maiores unidas a través de un proxecto buscando que a nosa localidade non se siga pagando ano tras ano e que haya moi boas declaracións de intencións, pero que no fondo a nosa localidade cada vez é máis cerrada para incorporar aos seus puestos de traballo a aquelas persoas que seus pais e a sociedade en general estuveron preparando para que foran mellores que as generacións anteriores. E sen, en cambio, ese personal é o que estamos perdendo. É a xente que se está marchando a Vigo, a Madrid, a Canarias, a outras localidades, noutras ocasións emigrando a Portugal ou a Inglaterra, como é o caso da xente que está no mundo da sanidade. Entón, nós o que queremos é que a xente que se marche da Guardia marche porque quer marchar, non que as circunstancias da falta de puestos de traballo a obligue a irse. Pero tamén creemos que a Guardia, da mesma maneira que a nosa xuventud se está preparando para ser unha alternativa, a Guardia tamén ten que prepararse como localidade. A Guardia non pode seguir apostando
de maneira irregular ou de maneira sin pensalo, sin saber moi ben o que quer ser. A Guardia ten que ter moi claro que non vai a ser un gran foco industrial. Ese momento xa o perdemos faz bastantes anos. Entonces, sí que necesitamos unha zona industrial na que podan vir pequenas e medianas empresas, a donde podan instalarse aquela xente que ten novas ideas e que desde o Concello deben apoiarse para que podan montar ese tipo de pequeno comercio, esas pymes, porque os emprendedores son o futuro desta localidade. Aquí non nos vai vir ningún amancio, nin nos vai a vir o gran capital de ningún lado. Primeiro porque nós non podemos ter unha gran zona industrial por unha realidade concreta, porque a Guardia ten o territorio que ten, e se a ese territorio e empezamos a descontar a zona protegida do río, a zona de costas, a zona de protección do monte, etc., quedamos 4 anaquiños que non dan para máis. Por lo tanto, ese espacio, aínda que é necesario un pequeno polígono industrial, non vai a ser o factor de progreso a industria. Está claro que por culpa nosa, pero tamén por culpa das distintas administracións, a situación do enfoque da Guardia cara ao mundo do mar, cara ao mundo da pesca, coas novas tecnologías tamén pasou ao seu momento. O que habrá que potenciar que a pesca do día, que a pesca artesana, sea unha boa alternativa cara ao futuro. Pero logo temos algo que eu creo que ainda existe porque non o fixemos os guardeses, porque nos lo deu a naturaleza, como é o río, o mar e o monte. Por lo tanto, ante iso, nós o que temos é que potenciar a creación duns proxectos e duns programas que conleven que a Guardia sea unha referencia turística de verdade. Entonces, para que iso sea posible, ten que haber unha compaginación entre o Concello e a xente que está no mundo da hostelería. Pero tamén temos que buscar que a xente da hostelería non siga sendo a mesma mentalidade dos anos 60 e 70, que unha persona viña de Alemania ou viña de Francia ou viña da emigración e conforme facía a casa preparaba un baixo para montar unha taberna. Hoxe por hoxe, para que podamos atraer turismo de calidad, necesitamos que tamén o personal que está ao frente dos negocios e o personal laboral que teña suficiente preparación para poder atender a un turista que nos veña falando en inglés, falando en alemán ou falando en cualquier outro idioma. Por lo tanto, temos que conseguir iso, pero ao mesmo tempo tamén temos que conseguir que o dono do negocio teña suficiente capacidade e suficiente preparación para saber que un traballador nesas condicións hai que pagarlo. O sea, ten que ser un equilibrio entre as dúas bandas. Por lo tanto, eu creo que un dos factores nos que máis temos que traballar é en potenciar que a Guardia sea turística, pero tamén temos que potenciar que a Guardia sea un sitio de convivencia para todos nós, para a xente que ven de fora e para nós mesmos. E hoxe por hoxe, desde as institucións municipales, non se está facendo. Non se está facendo, pero ademais creo que hai exemplos que claman ao ceo. Non é posible que se faga unha feria con tanta folclorada a festa da langosta, dos mariscos e dos produtos do mar, e que a xente que está nesa feria non poda participar coa libertad de poder facer os platos que lle dé a gana. Os consumidores decidiremos se llevamos a comer a esta, aquela, a outro ou outro. O sea, non pode ser que o Concello lle diga, non, usted solamente pode poñer chocos e usted solamente pode poñer mexillóns. Dice, vou traer 20 kilos de chocos e nun momento nos tendré que comer eu máis toda a miña familia. Non pode ser que nunha situación desas o Concello lle diga aos negocios que están pagando un puesto no puerto que lles diga, usted en riba me regala o produto para os meus invitados. Por lo tanto, o Concello pode traer a corporación ou pode traer a 50 invitados. Total, non gasta un puto peso, pero que o sufre é a xente que está metida na hostelería. Nese mismo tema, temos que facer que esa xente que ven a comer a nosa localidade teña tamén máis variantes, pero que tamén o comercio se implique, porque non fai falta inventarse nada. Os modelos están aí. E se nós vamos a Bayona un sábado pola tarde, un viernes pola tarde, un domingo, miramos que ás 10 da noite, ás 11 da noite, o comercio está aberto. Na Guardia, se a un turista se lle escaralla unha zapatilla un sábado ás 6 da tarde, ou vai a Portugal a comprala, ou non ten alternativa hasta o lunes para poder facer iso. Por tanto,
o que falaba antes de que ten que ser unha aposta en conxunto do Concello, da xente que nos representa e a xente vinculada ao mundo da hostelería, ten que ser con un programa serio, con un programa a desarrollar ano a ano e que vai ter que ser a mediano e a largo plazo. Os milagros, para os que crean neles, únicamente en Fátima ou en Lourdes. As cousas hai que ir facéndoas cos pés sobre a terra e moitas veces equivocándose e rectificando sobre a experiencia. Por lo tanto, creo que logo no tema do programa se ampliará, como é lógico, a nosa candidata, pero logo falaba tamén na presentación María do grupo de persoas que forman a nosa candidatura. O grupo de persoas que forman a nosa candidatura creo que está reflexado totalmente no eslogan de campaña. É xente como a ti ou como calquera dos que estades aí sentados. Son xente da Guarda que de distintas actividades, sea do mundo do mar, sean estudiantes, pequenos empresarios, chavales xóvenes que están intentando arrancar cara a un futuro, facendo un esforzo a ver que alternativas poden crear, e iso sí que hai que potenciarlo desde o Concello. Bueno, hola a todos, gracias por estar aquí na nosa presentación de Converxencia Galega para as eleccións municipales. Vou volver a repetir o que dixo María e Celso al facer hincapé en que somos unha xente xoven cuns principios que hoxe por hoxe na política fan moita falta e temos a ilusión de chegar e facer algo moi diferente ao que non están acostumbrados, a escoitar os veciños, que son os principales neste concello. Partimos, ademais, con unha gran ventaxa, que non nos dedicamos ningunha política, nen temos ganas de fan de protagonismo, senón que queremos trasladar o protagonismo aos veciños, e deixarlo ben claro. Eso en primer lugar. Ahora vamos a falar dos problemas que hai na Guardia, porque hai moitos, e todo o mundo os sabendes. O principal problema que hai ahora mismo é o paro. Os sectores nos que traballaba moita xente era na construcción e na pesca. Cando eran rapaces, o que se pensaba era só en facer diñeiro e non en estudiar. Por lo tanto, a maioría, ou unha parte desa xuventude, deixou os estudios e puxose a traballar. O problema ven agora, en tempos de crise, cando non hai traballo, cando a xente manda o paro. O problema desa xente é que non ten formación para buscar outro tipo de emprego, porque non está preparado. Para iso temos que estar as institucións a buscar unha solución, e para iso é facer cursos, tanto na escola taller que temos, que só fan as tres ou 4 profesións, que hoxe por hoxe non teñen saída. Temos que volver a activar a escola Obradoiro, para esta xente que é maior e lle costa máis traballo estudiar, potenciala con outros oficios que de verdad teñan saída. A parte diso, voume recalcar nos xóvenes, xa que somos o futuro. Cando acaban de estudiar, xa non estudian aquí na Guardia, porque aquí na Guardia, no instituto, por desgracia, só hai 2 tipos de saída, o administrativo ou automoción. Os demais temos que coller e ir a estudiar fora. E o peor de todo, que cando acabamos de estudiar, despois de que nosos pais gastaran dinero e tiempo en nosotros, que cando queremos volver a nuestro pueblo non podemos, porque non temos traballo. O único traballo que podemos conseguir é no turismo, que non estudiamos para ilo, ou outro tipo de traballo que pode haber aquí na Guardia, pero que realmente é pouco, e por riba é mal remunerado. A solución tamén ven porque nas institucións, xa que son elas as que deben de pôr os medios para que os xóvenes podamos facer aquí máis FPs e estudiar e formarnos para conseguir un pobo mellor. Aparte de todo isto, cando estudiamos fora,
collemos parella fora, buscamos traballo e nos quedamos nas cidades nas que traballamos. Polo tanto, a guardia só se baixa en festas ou en navidades, para estar xunto a familia. Isto é un problema, porque a guardia queda sen xente, a xente maior, e iso nosos xóvenes non o queremos. Temos que estar seguros de dar un paso, e un paso é un cambio. O cambio temos que facelo todos os veciños, de nada vale que o falla un. A solución que hai, a primeira solución que creemos que hai para salvaguardar o paro é a creación do polígono industrial, que leva non sei canto tempo en planos, pero que non se fai realidade. A Xunta di que hai que ter demanda das empresas, pero eu digo que para chegar que as empresas veñan, temos que ofrecerles algo. Se xa tuveramos o parque industrial o solo, os servicios que lle podamos dar ás empresas e axudas, por que non? Axudas para que contraten xente de aquí, que xa estamos ben formados. O único que temos que buscar traballo en outro lado. Aparte de todo isto, para que unha empresa venga, está claro que todo se basa en dinero. El dinero es lo que mueve el mundo. Hoy por hoy ya se ve. Las guerras todos sabemos por lo que son. No es otra cosa que por el dinero. Por lo tanto, para darle también una solución, una vía de solución al polígono, hay que darle una comunicación. Una vía de comunicación que hoy por hoy los guardeses no tenemos. Sí, nos están haciendo una carretera, un vial, como dicen ellos. Pero tiene que ser, aparte de todo esto, una autovía de 2 carriles. Que no perdamos tanto tiempo, porque al final son 30 minutos para ir y 30 minutos para venir. Por lo tanto, temos que instar as autoridades e as administracións a que nos fallan as comunicacións necesarias neste punto de Galicia. Unha autovía hacia Tui e como non, unha saída hacia o Ponte de Goián, xa que Portugal é un país veciño e trae tamén oportunidades. Además de todas las sectores que tenemos aquí en La Guardia, uno fundamental, que es ahora, hoy por hoy, el único que tenemos, es el turismo. El turismo necesita muchas cosas, aparte de turistas y visitantes que nos visiten en nuestro pueblo, necesita muchas cosas. Necesita un cambio en manera de pensar y que cuando no se tiene otra cosa mejor que hacer o cuando no se encuentra otro trabajo, ¿para dónde vamos a ir? A trabajar detrás de un bar. Es lo que se suele decir, ¿no? O si no, antes era a la pesca, nos vamos al mar, que se gana dinero y tampoco hace falta estudios. Aunque bueno, ahora con los cursos que les meten también ya les llegan. Parecen también universitarios de vez en cuando. Para el turismo, creemos, nuestro grupo, que es muy importante crear la escuela de hosteleros, ya que somos una ciudad y un pueblo que queremos ser una referencia turística, ya que aquí vienen más de 300.000 personas al año a visitarnos, cosa que en La Guardia no los vemos. Pero La Guardia, aunque no queramos, es la segunda ciudad más visitada de toda Galicia. ¿Y qué mejor propaganda que esa? Los turistas. Los turistas cuando llegan al monte se encuentran el baño encerrado o el baño en malas condiciones. O si vienen en febrero o en noviembre, no hay ninguna actividad, no hay nada que se le pueda ofrecer. El monte está como está. Y esto todo es falta o de dejadez, o de que todo está bien, o que no nos importa. Pero a nosotros sí nos importa, y queremos cambiar eso, promocionando y cuidando nuestro patrimonio natural, histórico y cultural, ya que tenemos la gracia y la virtud que nos dio la naturaleza, que es el único pueblo de toda Galicia que consta de río, montaña, mar, y tenemos una desembocadura que en pocos sitios hay. Y encima se puede estar observada
encima en el monte, con unas vistas que no hay en otro lado. Cuando vamos de vacaciones nos fijamos en todas esas cosas y nosotros no le damos la mayor importancia. Por lo tanto, yo creo, y nosotros, nuestro grupo entero, creemos que es hora de cambiar nuestra manera de pensar, de actualizar nuestras visiones de futuro y cambiar en esas pequeñitas cosas que son buenas para el pueblo. Yo creo que estos 300.000 turistas nos pueden hacer mejor propaganda que los folletos turísticos que hay, que están muy bien, las vallas publicitarias, todo el dinero que nos gastamos en publicidad, todo está muy bien. Los premios que recibimos también están muy bien. Pero al fin y al cabo, el año pasado nos dieron un premio y en plan turistas que gasten, poco vemos. Por lo tanto, nosotros creemos que lo mejor sería que estos 300.000 turistas salieran de aquí de La Guardia, no solo del monte, sino que pararan aquí en La Guardia, ofreciéramos lo mejor de nosotros, de todos los vecinos y de nuestro pueblo, para que así, cuando se vayan a sus casas y hablen de sus vacaciones, las recomienden.